Como cada ano, Cáritas Parroquial Ribeira vén de realizar o balance anual da entidade, dando a coñecer o número de familias atendidas ao longo do pasado ano. En total foron unhas 160 familias atendidas. As cifras evidencian un incremento importante en relación co anterior exercicio, debido fundamentalmente á crise derivada da COVID, que está a afectar gravemente aos colectivos máis vulnerables. A xente que ven que acude a Cáritas é xente en un porcentaxe moi elevado, moi alexado do mundo laboral, con pouca formación, con poucos recursos, xente con moitos fillos. A campaña deste ano veuse ademais moi condicionada pola crise sanitaria derivada da COVID. Durante este tempo a entidade tivo que facer fronte ás necesidades básicas de moitas familias, aumentando o número de axudas entregadas, pero sobre todo polo empeoramento das situacións de precariedade, pobreza e exclusión social xa existentes antes da pandemia, e que agora se viron agravadas aínda máis. Temos na memoria que dará agardado para sempre, non? A cantidad de xente que durante todo o confinamento estuvo vindo aquí, e non foi un momento fácil, porque ademais era moi complicado poder atender a todas as persoas por todas as medidas, todas as restriccións, e ademais porque os medios a nos chegan moitas veces, nos chegaban a través dos donativos, das axudas, que logo despois sí que se conseguiron, non? Pero que nese momento estuvemos aí con moita dificultade. Dende Cáritas destacan tamén a colaboración desinteresada de numerosas empresas e negocios da zona, así como tamén veciños en xeral, que coas súas aportacións permitiron facer fronte ás necesidades alimenticias de moitas familias a través do Banco de Alimentos. Agradecemos moitísimo porque non nos queda outra, nós é do que damos. Nós somos voluntarios, nós aquí non estamos traballando, non damos o noso tempo, e todo que poda vir, todo se agradece moitísimo, tanto ás empresas como aos particulares. Leite, azúcar, colacao, galletas, arroz, pasta, espaguetis, conserva, esos son os máis básicos. Despois tamén damos produtos de limpieza, carne, estivemos dando carne ao largo de todo o ano, o sea, máis ben desde o confinamiento. Demos tamén pescado, que tamén nos surtían de pescado, demos produtos congelados, bacalao, pollos, tuvemos un pouco de todo, algo de verduras, que tamén as fruterías nos traen todas as semanas algo, ou plátanos, ou mandarinas, ou manzanas, e fomos repartindo un pouco do que patatas. Nos últimos anos o colectivo fixo tamén unha aposta importante pola formación, con proxectos como Chanela, dirixido a mulleres de etnia xitana, ou a realización de diversos cursos para obter certificados de profesionalidade e programas de inserción sociolaboral. Por suposto que as necesidades básicas dunha persoa, como pode ser a alimentación ou a roupa, os enseres primordiais, hai nos que cubrir, pero despois temos que dar outro seguinte paso para que eles mesmos desarrollen autonomía, para que non se cronifiquen os casos aquí ao largo do tempo, para que sean simplemente situacións puntuais. Dende a entidade insisten na necesidade de seguir colaborando con eles, para así poder axudar e mellorar a calidade de vida das persoas en risco de exclusión e conseguir unha sociedade máis xusta.